a Casa das Linguas en Santiago e Bertamiráns. Patrocinan este programa. tal? Benvidos a Escola de Pais. O autismo é un trastorno neuropsiquiátrico que normalmente se manifesta durante os tres primeiros anos de vida e que se caracteriza polo illamento social, polas dificultades á hora de comunicarse ou tamén por certos comportamentos repetitivos. Descoñecense as causas que o producen e tamén cale a cura, pero sí que existen eh, tratamentos que se poden, poden facer eh, que se leve mellor esta enfermidade sempre cando se colla a tempo. Eh, hoxe imos abordar como se pode detectar eh, este, este problema e tamén como deben tratar os pais eh, a eses fillos que de repente se lle diagnostican a enfermidade de autismo. Eh, Para falar de todo isto, contamos como cada semana con Concha David, directora de Aprender a Educar.org. Benvida, Concha. Hola, bien hallada, Alba. Tamén temos con nos a Marina Ávila, xerente de Bocalán. Benvida. Gracias, buenas tardes e tamén a Patricia Blanco, xerente da Federación Autismo de Galicia. Benvida. Boa tarde, gracias. Bueno, pois pues, para comenzar o programa imos eh, determinar e especificar que é exactamente o autismo e tamén cales son eses diferentes grados que podemos atopar eh, dentro non, desta, desta doenza. Eh, Comezamos contigo, Patricia, sí. se te parece. Eh, contanos, que entendemos non, por, por autismo? Bueno, eu creo que o que é moi importante a hora de entender que é o autismo entender ese concepto de espectro, non? É dicir, eh, soen existir aínda como moitos mitos ao redor do, do autismo. Temos unha imaxe moi estereotipada, non? Deste de trastorno, e eh? casi sempre nos remitimos ou ven a... Um, eh, personaxes que conocimos a través de películas, non? creo que Rayman foi como ese momento en que moita xente se achegou a, ao que era o autismo. E despois temos tamén outra idea que é a de un rapaz moi afectado, moi aillado, con conductas que a xente como moi estranas. Non? Son como esas dúas imaxes que, en xeral, a sociedade aínda tendo autismo. Non? non só que intentamos eh, sensibilizar e eh, informar a, a xente de que o autismo é un trastorno que ten un espectro amplísimo, é un abanico moi amplo de trastornos. Entón, imos encontrar desde persoas con afectacións moi leves, é dicir, que aparentemente incluso pode que a xente non xes note nada a priori, non? e que eh, atopamos pois diferencias cando empezamos a hacer unha interacción social con eles, pero teñen moi pouca afectación, que o que tradicionalmente conhecemos por síndrome de Asperger, uh -huh. pois é, eh, está dentro do de espectro do, do autismo. Ata casos xa moi afectados de persoas que teñen moitas dificultades de interacción social, que teñen incluso, poden non desenvolver unha linguaxe oral, e que son persoas con moitas máis necesidades de apoio, ¿no? incluso físico en, en ocasións. Entón, dentro de todo ese espectro, pues podemos imaginar a variedade que existe tanto de necesidades como de situacións. Eh, Marina, bueno, eh, ti dende, dende Bocalán, non? tratades con nenos con, con autismo e eh, axudades un pouquiño a través eh, bueno, de animales, non? Contanos un pouquiño que facedes. Si, sí, nos, en a parte de axudar os nenos con autismo, temos dúas partes. Por un lado, temos a parte da intervención, que é o que chamamos terapia asistida con animais, e por outro lado, temos a preparación e entrega de canos de asistencia específicos para nenos con autismo. Serían os, as dúas partes que nos, nas que nos podemos ayudar a mellorar a calidade de vida destes nenos. E bueno, non sei se son unha raza concreta, eh, como, como lles axudan os nenos? Dende bocalarnos, dende fallarnos, este, seleccionamos a raza labrador. En principio, é al, salvo algunha excepción, é a raza que se utiliza por excelencia, polo seu carácter, ao temperamento que ten, a capacidade de adaptación. tiene una serie de características que es ideal para ayudar a estos niños. Eh, son seleccionados haciéndose eh, unas rigurosas pruebas, desde que son cachorriños, hasta que realmente se entregan cerca de dos, dos, tres años. Eh... Bueno, no sé qué tipo de, bueno, de terapias ¿no? se van con él, es decir, ¿cómo, cómo os ayudan? ¿En qué sentido? A ver, non face... as terapias asistidas con animais non son nada alternativo. É unha terapia complementaria ao todo o resto dos procesos terapéuticos que teñen estes nenos. Uh -huh. onde se usan os animais, nosotros no, noso caso usamos cans e cabalos, que tamén están indo moi ben para ajudar a nenos uh -huh. con autismo, eh, o que é un catalizador, é un motivador, é un elemento motivacional que axuda a estes nenos, a, pois, facilita o terapeuta, porque al final non deixa de haber un psicólogo, que é un psicólogo sanitario que elabora unha sesión, pois se hai outros terapeutas en conxuto con outros terapeutas que estén tratando o neno, e hai uns objetivos claros, a largo, a corto, a medio plazo, e o animal simplemente é ese vínculo, ese catalizador que axuda a facilitar eh, que a sesión, pois, xa, al final, hai os animais eh, como que non é o mesmo traballar mesa a mesa que poñer un animal no medio. O sea, al final, os objetivos son os mesmos que se están traballando mellor O día seguinte nun gabinete psicopedagógico, pero temos un animal no medio. Non é o mismo traballar certas cousas en riba dun cabalo que nunha mesa. Al final é unha motivación. E realmente notanse melloras? E, o sea, si, si que é unha axuda. Crean un vínculo. E ao final é moito máis fácil chegar a eles. Porque ten funcionalidade. Casi todas as cousas que facemos se crean con funcionalidade para o animal o neno ve algo claro, e dicir, vou facer isto para que o animal faga isto. Uh -huh. é, Sempre hai unha resposta rápida, entón entra moitísimo mellor a traballar eh, o que estemos traballando con cada un. Eh, Patricia, tamén, dende de a Federación Autismo de Galicia, quería que me indicases un poquinho que exactamente, non? O que vos adicades a facer? Como axudades? Ben, uh -huh. a Federación, bueno, é unha entidade de, de ámbito autonómico, eh, traballamos en toda Galicia, Entón, como federación que somos, estamos formados por asociacións que están nas catro provincias. En este momento eh, forman parte da federación 13 entidades. Esas entidades están formadas en moitas ocasión por pais en AIS que se uniron no seu sé, un momento eh, buscando eh, servicios, buscando solucións, buscando información. Porque, bueno, pensemos que hoxe en día eh, Todos temos oído falar do autismo, non? Hai 30 anos, hai 35 anos, pois realmente cando un neno eh, desenvolvía certos síntomas os pais estaban totalmente Perdido. perdidos con que facer, non? Entón estas asociacións empezan a nacer nese momento. Dende a, a federación o que facemos é aglutinar a todas estas entidades e eh, ofertar un pouco o que chamamos unha rede de servicios e eh, que quere dicir que dependendo da idade do neno e eh, das necesidades, eh poden un pouco acudir a unha entidade ou a outra, a distintas asociacións, dependendo de onde vivan. Elas fan o traballo eh de atención directa cos rapaces, dende de diagnóstico, eh atención temperá, eh centros de día, eh centros residenciais. E nos desde a Federación un pouco facemos sin capé máis no que a sensibilización, no que a formación tanto de paisenais como de profesionais. Eh, temos tamén eh, desenvolto un programa de emprego. É dicir, sempre pensamos no autismo uh -huh. como nenos, sí. pero os nenos crecen. Claro. Uh -huh. eh, chega un momento en que teñen que empezar a tomar outros camiños. ¿no? A escola remata, eh, moitas veces é moi complicado que continúen os estudos eh, pois moi especializados, curriculares, ¿no? sí. moi curriculares. Uh -huh. Entón non só que facemos a intermediar con formación prelaboral, con convenios con empresas para tamén facilitar a a inserción laboral de dos rapaces con autismo. E logo temos tamén moi tro traballo un pouco do que chamamos xa incidencia política, non? É dicir, pois un pouco estar tamén encima do do desenvolvemento das leis, dos decretos que afectan ás persoas con autismo. Eh, bueno, no caso, bueno, algo importante para comenzar tamén este programa é dicir, eh, dixemos que era o autismo, pero tamén como se detecta o autismo, uh é -huh. dicir, como, cales son eses síntomas que poden facer que algún pai se preocupe e diga, bueno, hai algo diferente, uh -huh. cales son? Non un pouco que dicimos sempre ante a dúbida pregunta, eh, moitas veces eh, en nenos moi pequenos os pais empezan a notar pois, certos comportamentos non? que non se parecen aos comportamentos de outros nenos ou nenas da súa idade. Non? So, de entrada é un punto de alarma, chamemos. Non? Eh, pois nenos que non manteñen a mirada cando se lles chama polo seu nome, eh, nenos que reúen ás veces o contacto físico, uh -huh. eh, que teñen comportamentos moi repetitivos. É moi curioso, non? Cando un neno mellor ten todos os seus xoguetes, o neno normalmente xoga con todos, non? Os espalla e non quere recoller, non? Sí. Vemos moitas veces nenos que comezan a colocalos todos en fila, non? E ante o mellor unha intervención da nai que quere retirar un, hai como unha pequena crise. Bueno, ese tipo de, de síntomas, de conductas, poden dar unha idea de que podemos estar ante un caso de autismo. Aí, non só que recomendamos sempre é pedir información para descartar e continuar e estar, bueno, nesse sentido, sabendo que non es este ningún problema ou para poder empezar a intervir o antes posible, que é o fundamental. Nos facemos moitísima incidencia na necesidade da detección precoz. Rapaces cun diagnóstico moi temprano e cun cun con de traballo con eles precoz teñen avances moi significativos nos primeiros anos. Falamos de dous anos, que é máis ou menos a idade na que empezamos a poder detectar este tipo de, de comportamentos. Bueno, Marina, non sei o que está ela describindo, non? Eses comportamentos eh, de los ti, non? En, en Bocalán, eh, como tratades cada un deses comportamentos? Como facedes, non? Para, non sei, para desarrollaros un pouco. Como tratamos esos comportamentos? Por exemplo, no feito que dicía de que son demasiado metódicos, non obsesivos, en que forma, por exemplo, un animal pode axudar non a, a, reducir un pouco esa obsesión, digamos? A ver, no, so no que son as sesións o mellor individuales de terapia non se ve o mellor eso xustamente mm. no é o que máis traballamos porque ao final ven nos 45 minutos unha vez a semana pero si sí se ven eh, moitísimos cambios en ese aspecto que comentaba en nos canos de asistencia cando xa un can leva un ano ou dous nenos que o mellor apilaban trenecitos de fichas de construcción e chegaba o can, rompe as fichas, as desperdiga, por todo, ao principio había unha crise, agora interactuamos co can. O can túmbase, e, bueno, pois o can nos chupa porque ve que nos poñemos nervioso, entramos no xogo do can, nos olvidamos das fichas. <laughs> eh, bueno, en, estes nenos aprenden un poquinho a tolerar eses cambios que poden surgir na, no día a día, que a través do can, cando tenen esas crisis, o que chamamos nos condutas de oposición a través dos cans, as rabietas, como se múltiples formas que lles poda dar, o can o que vai facer é ir a xunto o neno, a a cara, poden pasar dúas cousas, que o neno añón, lle guste nada, entón, váyase, e eh, olvídese, vai a facer outra cousa, ou que lle guste, eh, establece un vínculo de xogo co can. Normalmente ao final sempre sempre se establece ese vínculo de xogo onde o neno se olvida de do que lle había molestado e había creado esa crise, e empeza a xogar co can. É es que o sea, de que alguna unha no. forma non de axudar a socializar tamén, eh, no, eh no, bueno, cos animais A ver, os animais dende sempre sexan nenos con autismo ou cualquier outro tipo de de persoa, sí. eh, sempre axudan as interaccións sociales, sempre sempre axudan moitísimo. Al final, pois, pues, é eh, que son facilitan a que eses nenos a través do can se, o can non lle pide nada, non lle non lle está juzgando por nada, non lle vai demandar nada. Entón facilita moitísimo que, que os nenos toleren certas cousas que o mellor de persoa a persoa, de terapeuta ou de pai nai directamente non tolerarían. Despois se vai generalizando, porque temos que salir o can, o can non vai estar sempre. después hay que ir analizando esas conductas o día a día claro. sea la presencia de Es que eso, eso es, es muy, resulta muy interesante, sobre todo en este tipo de niños, porque eh, tienen, digamos, dos eh, puntos eh, ahí de referencia. Por un lado, el hecho de que pueden parecer muy introvertidos, muy hacia adentro de sí mismo, con lo cual no facilitan las relaciones sociales. O bien, que en esas relaciones sociales eh, carecen de la visión para saber, entre comillas, cuando el otro no quiere jugar con él. Okay. Y ahí se produce en, en, la, en esa relación, tanto en la de aislamiento, en la cual no se quiere re, eh, eh, socializar con otro eh, de su igual, como en aquella donde su conducta rompe la del otro, evidentemente eh, ahí se produce un, un drama, un drama para, para, el, para el niño. ¿no? Mm -hmm. Pero eh, más allá de todo esto, eh, a mí me interesan en dos cosas eh, muy importantes en este tema y es, vale, eh, el niño mmm, aparece eh, con este síndrome, digamos, y los padres, eh, ¿cómo tienen que actuar? Quiero decir, vamos a ver, eh, el otro día a mí me llamaba a, al gabinete una mamá eh, con un niño con síndrome de espectro autista, ¿no? Y nosotros le explicamos que nosotros no atendemos patologías. Nosotros educamos a los padres. Bien es cierto que nosotros tenemos, digamos, eh, a uno de nuestros jefes en esto, que es eh, Francisco Castaño Mena, eh, que tiene un hijo, Gaby, que es eh, autista y ya tiene 20 años. ¿no? Y es un niño que, o sea, tú lo ves y aparentemente tú no notas, se mueve en una ciudad como es Barcelona, con total autonomía, con total independencia, claro, llegar ahí. Eso llevó mucho tiempo. Yo voy a contar una anécdota solamente. Ya sabes que yo me extiendo siempre un poco, pero a veces esta es una anécdota que puede poner sobre, sobre la mesa eh, la paciencia que deben de tener los padres. Eh, Francisco cuenta que, que los autistas, eh, evidentemente, de tontos nada. ¿eh? Eso es el, el primer, la primera cuestión que tenemos que eliminar. Es decir, es más, pueden ser tremendamente inteligentes y niños eh, con unas capacidades muy altas, o sea, eso para empezar. Bueno, pues en este caso su hijo un día que él llegaba muy cansado, eh, pues de, de trabajar, dijo: este es mi reino, ahora mismo un sofá, me voy a tumbar en el sofá y me voy a quedar aquí toda la tarde a tomar una siesta y descansar. Pues eh, su hijo detectó que su padre quería descansar más que jugar con él. Entonces lo que hizo fue sistemáticamente Iba y se, eh, se subía al sofá y se ponía de pie a saltar en el sofá. Entonces el padre fue una vez y le dijo: No, cariño, esto no se puede hacer, no puede saltar en el sofá. El niño se iba. En cuanto veía a su padre tumbado, volvió otra vez. Él, con, la, con el mismo cariño, hasta noventa y pico veces, le fue diciendo: Esto no se puede hacer. Su padre no descansó, evidentemente, no estuvo tranquilamente en el sofá, pero el niño entendió. En ese, a, la, a la 91, vale, entendió que efectivamente no se podía subir al sofá. Es también una cuestión de educación por repetición, es decir, necesita que la misma cosa se le diga muchas veces. ¿Qué ocurre? Eso puede llegar efectivamente a desesperar o exasperar a los padres. Y yo aquí sabes que esto es escuela de país, es decir, nosotros en un principio lo que hacemos es decir, este es el problema o esta es la sintomatología o esta es, eh, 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 digamos, las características, ¿no? Pero, ¿y cómo le solucionamos la vida a los padres? Eso es lo que más me preocupa, sobre todo porque, evidentemente, el niño autista necesita un ambiente de tranquilidad, de tranquilidad un ambiente relajado, ¿vale? O que me corrijan si no es así, yo no soy una experta, evidentemente. Y, pero sí es verdad que eso lo he observado en, en personas que tienen eh, digamos este síndrome, ¿no? y entonces ahí radica la importancia de que los padres sean capaces de saber cómo educar a ese niño y no desde el sentimiento de qué va a ser de este niño, no, el niño va a ser el día de mañana lo que nosotros queramos que sea, es decir Entendámonos lo que queramos que sea, sino lo, para lo que lo hayamos preparado. Eh, decía muy bien hace un momento Patricia, pues que cuanto antes se detecte, mejor. Y cuanto antes se le pongan también unas normas y unas pautas de comportamiento, mucho mejor. Evidentemente, las normas y las pautas de un eh, niño de estas características tienen que venir dadas primero por un experto en la materia. Muy importante, muy importante pero también y que son diferenciadas, por ejemplo el hecho de ponerle el reloj y en las distintas horas el dibujito de lo que tiene que hacer en cada hora por un poner y como eso un montón de cosas más, ¿no? Sí, sí, bueno, un poco a raíz de lo que lo que comentábamos, eh, efectivamente es muy importante empezar a, a intervir canto antes, ¿no? Eh, Conocer, sobre todo saber cómo es ese neno o esa nena, ¿no? e cale e, a súa situación concreta e individual. Uh -huh. Por que? Porque non podemos falar de autismo en xeral. É que eh, un rapaz eh, X e outro rapaz poden non ter absolutamente nada que ver máis que esas eh, pequenas mm, reglas xerais que comentábamos ao sí. principio, no? de interacción social, de comunicación, etc. Eh, nos facemos tamén sempre moito hincapé non é que non estamos a falar dunha enfermidade. É dicir, non é unha enfermidade. É, es unha diferencia. Sí, eh por dicirlo de alguna maneira un pouco así fácil, é unha forma de ser diferente, Eh, de feito, eh persoas con autismo, mm, se Hm, dunha idade que nos poden falar das súas experiencias, non? Eh contar eh como se sinten, non? O que queren eh para eles os estranos somos nós, non? En decir, eh chamánnos, a ver, os neurotípicos, sí, sí, sí. os que temos ese uh -huh. razonamento típico eh, somos os que facemos as cousas de maneira estrana. Vale? Mm. Ele só un, un pensamento moito máis ríxido, menos flexible, é dicir, se isto é azul, é azul, pero non me digas que é azul tirando a verde. É azul. Uh -huh. Entón, eh, temos efectivamente que traballar pensando na súa forma de pensar. Entón, eh, claro, eh, imos encontrar dende de nenos e nenas que poden ter dificultades intelectuais, é decir que poden ter pois, máis dificultades cognitivas, que o, razón, o razonamento vai ser máis difícil, e podemos encontrar nenos e nenas, como falábamos, con capacidades intelectuais moi altas. Non? Entón, claro, a forma de intervir con cada un deles vai ser moi distinta. Logo, sí que podemos afondar en patróns, e un pouco en ferramentas que poden ser comuns e que sirven, non en todos os casos, adaptadas a cada un, non pero... Eh, a gama o espectro é tan amplio que efectivamente vai ser unha intervención tanto dos profesionais como dos pais para ese neno ou para esa nena. Pero unha vez que se detecte o que é o que teñen que facer eh os pais, o sea, como teñen que actuar. Eh nos eh, recomendamos moito acudir ao movimento asociativo uh -huh. por por moitos temas, la unión entre la Claro, primeiro, porque cando unha nai un pai eh reciben o diagnóstico E ollo, moitas veces non o diagnóstico, eh? moitas veces o que reciben é unha sospeita. Vale, eh, uh -huh. pois pues, o pediatra ou no cole, non? lles din, isto pode ser TEA, hai unha sospeita de, de trastorno do espectro do autismo. Entón, eh, as asociacións unha fan unha valoración, pero fan valoración especializada en autismo. E fan unha valoración que non só so di ten autismo ou non ten autismo, sino que lles di, Ten autismo, pero o que lle fai falta é traballar no tema de comunicación verbal, este asunto, no tema de interacción social, eh no tema de anticipación, que logo podemos falar un pouco dela. É dicir, é un pouco tamén facer un plan de traballo cun cales son as súas dificultades e cales son as súas potencialidades para intentar sacar de cada persoa a máxima autonomía que sexa posible en cada caso, non? Ese é o obxectivo. vamos fundamental en cualquier caso pero a mí lo que me, vamos a ver, lo que me gustaría sería mandar a los padres ese mensaje de que mm, primero como bien has dicho no es un problema sino es una diferencia mm. vale y una diferenciación que en algunos casos incluso es muy positiva eh, que le pierdan el miedo eh, a, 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 a ese síndrome no y luego por otro lado eh, darles herramientas a los padres. Y yo sé que vosotros desde la federación lo hacéis francamente muy bien, eh, motivo también por el que los invitamos aquí, ¿verdad, Alba? Es decir, aquí invitamos a la gente, a los profesionales que saben hacer bien eh, las cosas. Entonces, lo que nos gustaría un poco es, primero, desmitificar, ¿vale? Y en segundo lugar, eh, ¿qué herramientas pueden tener? Porque claro, eh, la paciencia a veces en los Oye. adultos... No es eterna ni es ilimitada. ¿Mm? Eh, pero, claro, eh, vamos a ver. Eh, decimos, yo tengo chavales con conductas también eh, de, en fases de reeducación que los padres están hasta el moño y que también pierden la paciencia. Quiero decir que esto eh, va a quien le toca en cada momento. Es, decir, es que no le ha salido redondo, salió un poco cuadrado. Bueno, pues vamos a ir limando esas aristas. ¿no? Entonces. Vosotros sois los expertos aquí, tanto Marina como, como tú, Patricia, ¿no? Eh, yo que en esto, como te digo, no, no lo domino, no, no, y lo digo abiertamente, a mí me encanta ayudar a los padres, que es lo que intentamos hacer aquí, ¿verdad, Alba? Echar una mano a los padres en lo que podamos. Entonces, nos gustaría un poco centrarnos en, en eso, es decir, cómo podemos desde aquí ayudar a los padres para que. Eh, digamos, pues eso para para que no se sientan desprotegidos, para que no sientan que la paciencia se les agota, eh para que no no estén perdidos. Vamos, alguna clave, ¿no? Sí. Para tratar un poco, eso. para llevar un poco mejor, ¿no? efectivamente. Eh, o caso de, de autismo. Eh, eu si penso que no caso de autismo eh van a ser precisos apoyos. Eh, uh -huh. si que considero que é un trastorno que é moi complicado de abordar só dende a familia. Eh, temos familias nas nosas entidades que acaban sendo auténticos profesionais, quero dicir, sí, claro. que acaban indo sí. a tantos cursos, incluso en algunhas ocasións acaban estudando unha carreira, non, para poder intervir co seu fillo, porque as necesidades son moi amplas e son moi específicas, non? Eh, así como noutros casos con rapaces, pois pues, hai como unhas normas moi claras, non? Eh, pois pues, en poñer límites ¿no? en uh -huh. un pouco como modificar certas conductas, aquí imos xogar con unha gama moito máis grande ¿no? de, de intervencións, porque as necesidades poden ser moito máis amplas. Por exemplo, falábamos antes, eh, pode haber eh, trastornos na comunicación, pode haber eh, nenos e nenas que incluso eh, comecen a desenvolver a linguaxe oral en un momento determinado a perdan, ¿no? parece uh -huh. que a perdan. Bueno, pois pues hai que traballar de novo todo o desenvolvemento da linguaxe oral a través de técnicas, a través de xogos, a través de logopedas, é dicir, hai que desenvolver esa linguaxe, non? nos casos nos, nos que non hai. Logo, por exemplo, coas persoas con TEA, tamén temos que ter, eu creo que na casa é fundamental, ter claro que este patrón tan ríxido de pensamento o que fai é que sintan en moita ansiedade, ante Exacto. o que pode pasar. Uh -huh. Eh, de feito eles eh, non, o comentan tamén. Eu recordo unha rapaza que que dicía: "Vivo con medo todo o rato". que? Porque, porque a ti te pasa algo que é imprevisto, pero máis ou menos podes dar unha resposta. Uh -huh. Pero se eu non sei que resposta social se espera de min, e o noso mundo é social, é continuamente social, eu vivo con medo de que vou ter que facer. Como vou ter que afrontar unha determinada situación, como de, como debo comportarme, non? Entón, eh, dende pequenos o que facemos é traballar con eles toda esta anticipación de todo o que pode pasar nunha situación determinada. Poño o exemplo de eh ir ao médico. Bueno, pois imos ir ao médico, vas ver a, ao médico, eh vaixe quitar a camiseta, vaiche poñer un aparato para ver como respiras, tires, é dicir, toda a secuencia. E o facemos a través de pictogramas, que son imaxes nas que, con distintas accións, imos desenvolvendo un, unha linguaxe, non especifica e visual. Uh -huh. As persoas con autismo son moito máis pensadoras visuais que orais. Entón, eh, as imaxes é un sistema que comprenden perfectamente, non? Entón, toda esa preparación toda esa anticipación antes de facer algo vai lograr que o neno ou a nena vaya sabendo que vai pasar e imos baixar moitísimo o nivel de ansiedade durante a, a situación que, que aconteza. Non? Por poñer un exemplo de apoios que se empregan no, no día a día, no, no desenvolvemento da vida cotía. Bueno, tamén é importante non que os pais e interactúen con eles non a través de xogos, de actividades. e eh, non sei, eh, Marina, se si nos podes decir así, alguna actividade que poidan facer en familia, non? Cos, cos rapaces. A parte, bueno, vos tedes o do terapia con animales, pero fora diso, eh, que tipo non de actividades poderían facer cos seus fillos? Homén, nos estamos moi centrados en toda calquera actividade que interveña un animal, claro está, que ao final o que facemos. Entón, todo o que te podo dicir, está enfocado a que haya un can que é o máis es fácil de... parte na casa, porque o cabalo non se pode levar eh, na casa porque poderían, eh, por exemplo, ter eh, un destos de cans levalos pa para a súa casa ou non, terían que ir a Claro, aí é vos comentaba eu que unha cosa é un can de terapia e sí. outra cosa é un can de asistencia. Claro. O can de terapia ten un guía, que pues, eu teño catro cadelas, que son cadelas de terapia, pero viven comigo, mm -hmm. as entreno eu e van a unha sesión, cada unha ten os seus nenos, ou os, os seus adultos, que teñen nenos e adultos, e eh, traballan con, con esa persoa. O can de asistencia non, o can de asistencia se selecciona de, de cachorro e se entrena especificamente para ese neno en concreto, porque uh -huh. como ben decía Patricia, non hai ningún neno igual. Entonces cada can ten que ir en función das necesidades de cada neno. Eh, os canos de asistencia sí que se levan para casa. Entréganse con os dous anos e máis ou menos se retiran pues, uns dez anos despois, El problema de salud, pero o... ahí, sí, por ejemplo, son, son animales, digamos, eso tiene un coste importante, pero también es verdad que hay algún tipo de ayudas. ¿no? Yo tengo entendido que el coste más o menos de un, de un perro de esas características puede estar en torno a los 12.000 euros. Sí. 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 Una cosa es el valor real, el, estos ya. perros están valorados en torno a 20.000 euros. Ya. ¿Qué pasa? Que eh, los perros de servicio para niños con autismo, así como los perros de servicio para personas con movilidad reducida, sí. eh, eh, se pueden ser patrocinados o subvencionados. Exacto, ¿Y, y, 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 decir un, un ¿cómo se pueden subvencionar? Se buscan ayudas de normalmente empresas privadas, fundaciones grandes, que eh, patrocinan a ese perro y no suponen ningún tipo de coste para las familias. Todo lo que es el gasto del perro esos dos años, el cachorro, el mantenimiento del cachorro, el entrenamiento, la instrucción, todo tipo de gasto que pueda surgir, lo patrocina esa empresa. ¿Y lo, y lo busca, y lo, y lo busca eh, Bocalán o lo buscamos eh Bocalán ah, en colaboración con, con las familias usuarias? Vale, pues mira ese es un dato interesantísimo, ¿verdad? Porque sí. yo creo que hay muchísimos padres que ese dato no no lo conocen y que claro y hay muchas familias también que económicamente eh, evidentemente no se lo pueden permitir. Entonces bueno pues es muy bueno que se puedan poner en contacto con vosotros y que y que de alguna manera podáis echarles una mano en, en lograr eh, pues eso alcanzar esa meta de tener un, un perro que pueda interactuar con con el niño. E hai moitos casos de familias non? que acollan a un, bueno, a un can deste tipo e que realmente estén contentos que ella axudase. A ver, é, que a principal axuda que fan os cans para nenos con autismo é extinguir o que as conductas de fuga, que son é, a educación vial, que nos nenos de 5, entre os cinco e os seis anos, é a idade máis ou menos ideal para entregar estes cans. Uh -huh. Xa que, bueno, o, os cans van cun peto de reconhecemento, pero o peto leva un asa, un cinturón o neno. Entonces, este neno es el tema de la seguridad vial, de la comprensión de si cruzas en rojo, te puede pasar algo, pues muchas veces es complicado hacerse no entender. Entonces, con estos perros evitamos siempre. Normalmente el perro se sienta siempre un metro antes de cualquier tipo de bordillo y se ancla al suelo. Entonces, si nunca hay error, es decir, si el... Pero siempre que el niño intenta hacer una conducta de fuga, se sienta y se ancla al suelo, al final se extingue. Cada vez que el niño suelta el asa, el perro se para. Entonces el niño sabe que tiene que ir de forma ordenada, una velocidad y un ritmo constante por la calle, y agarrado al asa del perro. Entonces, bueno, es una ayuda que los papás les suelen ayudar muchísimo, muchísimo, muchísimo. Y claro, esto hay que hacerlo a edades tempranas, porque imaginaros un labrador intentando anclar a un adolescente de 14 años con no. tenga fugas. No es posible. Entonces con 3, 4, 5, 6 son las mejores edades para hacerse con un perro de asistencia. Porque al final, cuando tengan unos 14, 15 años estén entrando en la adolescencia, esos perros ya van a ser adultos y simplemente se transformarán en ser un apoyo emocional, un vínculo para el niño que le dé una seguridad en el día a día, pero ya no va a hacer ni anclajes, ni este claro. tipo de, de cosas. E, eh, bueno, Patricia, eh, fora de... Bueno, ela comentaba non esa, esa terapia con animais, eh, pero fora disso, eh, o que dicía antes, que tipo de, eh, de xogos, por exemplo, para estimular eh, a imaginación, non? Eh, dos nenos con autismo ou a memoria, poden facer eh, os pais en casa? Uh -huh. eh, bueno, con os nenos e nenas con autismo tamén eh, traballamos moito eh, a través do xogo, non? Ou da estimulación, todo o que é a parte sensorial eh, pasa bueno, en moitos persoas con autismo eh, que teñen o que chamamos hipersensibilidade ou hiposensibilidade. Que quere dicir? Pois que estímulos sensoriais que nos percibimos dunha determinada maneira, non? por exemplo, un ruido nun vaso, ti casi non o percibes, uh -huh. pois o mellor para un rapaz con autismo é un ruido incluso casi sí. doloroso. Non? Ou o contrario, outros estímulos que nos un pellizco notamos non? dunha maneira, uh -huh pois o mellor o notan moito menos. Entón, traballase moito con xogo a nivel eh, sensorial, pois xogos que son de apretar distintos materiais, de tocar texturas distintas, de xogar con determinados sonidos, porque tamén serve eh, para unha aprendizaxe dos, dos pais co neno, é dicir, a observación de como reaccionan de ter, ante determinadas situacións dá moita información, non? pois de que lle está pasando, que lle molesta, que lle gusta... Se sabemos o que lle molesta e o que lle gusta, podemos intentar ir evitando ou introducindo pouco a pouco as cousas que son rejeitadas e premiar coas cousas que lle gustan, non? Entón todo o tema sensorial eh é un traballo que ademais dá moito lugar ao xogo, non? Tamén. Non entón, facemos incluso moitas hay, instrumentos manuais, non? Con con E hai unha cousa que tamén está moi prevista, que é los mensajes cortos. Es decir, con, sí. con un niño con síndrome eh, de espectro autista, lo que no se puede es mantener una conversación larga en cuanto al mensaje, sino que el mensaje tiene que ser corto y muy conciso, es decir, y en un lenguaje que él sea capaz de identificar. ¿no? Ahí hay la importancia de que el lenguaje ese sea clara. Eh, normalmente en las conversas tendemos a divagar, ¿no? a Exacto. decir una acusa luego a contraria. a xogar incluso a veces coa ironía, ¿no? O con frases feitas que non significan o que significan realmente. Entón, todo eso sí que non vai ser comprensible para, para un rapaz con TEA. ¿no? Entón, a linguaxe ha de ser clara que o que queiras dicir é o que queres dicir, e, uh -huh. en, sobre todo en rapaces que teñen ademais asociado a unha discapacidade intelectual, frases non moi largas e non moi complexas. É dicir, frases máis cortiñas, con unha mensaxe que empeza e acaba na frase. Eh, bueno, agora eh, lín por aí que xorden incluso apps eh, específicas sí. para nenos xa con, con autismo. Sí. Eh, non sei se si coñeces algunha, como sí. funciona? Sí, hai moitísimas apps. Eh, a ver, é unha boísima noticia eh, para, para o autismo. Eh, porque porque soen ser persoas que, como responden moi ben o estímulo visual, unha app visual, eminentemente, e ademais eh, falamos de que teñen eh, patróns moi inflexibles a informática é o máis inflexible que hai son algoritmos que pasa? que entenden moi ben como funciona un sistema informático sí. esa intuición a teñen moi rápida Por que? Porque realmente eh, asemellase moito máis a súa forma de pensar que a linguaxe que podemos empregar calquera de nós. Entón, efectivamente, se están desenvolvendo moitísimas aplicacións para as distintas necesidades, ademais. Um, moitas delas eh, moi relacionadas coa que falábamos antes dos apoios visuais, dos uh -huh. pictogramas, non? Entón, bueno, pois, claro, ata o de agora, cando unha familia quería facer estes apoios visuais, tocaba imprimir, recortar, non? E facer manualmente esos tableros de comunicación onde se poñía todo o que ibas facer. Unha apoxe permítenos redactar mensaxes no mesmo momento. Vale? Decir, trasladar a, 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 nosa frase a unha linguaxe visual. Entón, por exemplo, aí temos moitas apps de, desenvoltas. Non? Logo, as hai tamén eh, apps para ensinar eh, pois temas de interacción social. Non? Pois, eh, ensinar que acontece ou que significa pois, cando alguén está triste, non? porque pode ser cales son as sinais, cal é a conducta esperada ante unha persoa triste, é dicir, o recoñecemento de emocións tamén é algo que, que dá moito pé a traballar a través de, de aplicacións. Isto é unha mostra de que cada vez eh, bueno, mm, se ve, o sea, hai máis familiaridade co autismo sí. ou ainda segue habendo demasiado descoñecemento. Eu creo que estamos no punto intermedio entre as dúas cousas. Eh, eu si pensando un pouco, botando a vista atrás, eh, aunque evidentemente o autismo foi un trastorno que existiu sempre, tal como coñecemos hoxe, co nome que lle poñemos hoxe, a explicación que lle damos hoxe, é relativamente recente. Entón seguimos pensando neses casos moi afectados, uh -huh. co que sí que eu creo que todo o mundo lle dixo xe autismo e sabe, non? non día eso que pero sí que falta descoñecemento en que é realmente. Eso é tamén o que as familias, eh, moitísimas das súas queixas, veñen por aí. Eh, explico unha situación típica dunha familia cun neno con autismo. En eh, momento, pois, pues, tira un supermercado, algo que calquera familia ten que facer e, eh, eh, que, ademais, hai que potenciar, é eh, dicir, o desenvolver unha vida o, vamos, o máis autónoma posible. O neno, nun momento determinado, imaginemos, se eh, ten hipersensibilidade o que un supermercado con xente gritando, altavoces, carros, megafonía. É dicir, a, a hiperestimulación sonora é tremenda. A hiperestimulación visual nun supermercado é tremenda. Pois pode desembocarse unha crise nun supermercado e de repente un neno botase o chan e comeza a patalear e a gritar. Que fai a xente tradicionalmente? eh, queda mirando e ponendo unha cara como dicendo estes padres non saben educar. Tal cual, non? Eh, e eh, ainda escoitamos as frases e se fuera eu daba dous cachetes sí, e como exacto. Sí. espabilaba o capricho este. Uh -huh. Aí nestas situacións, perdona, a axuda dun can de asistencia si sí que se está demostrando cos cans que temos hasta agora entregados eh, a diferencia que se fai notar non é o mesmo ese caso que ese caso cun can ao lado, cun peto. Uh -huh a, a, xente pasa de decir que neno máis mal educado a, bueno, vamos lle dar un espacio porque debe de ter algún tipo de sí. problema. Identifica, -se sí. Identifica, sí, identifica con que hai pues, unha necesidade uh -huh. non, por parte de ese neno. Eh, a ver, eso, pois, pues, efectivamente, ven porque crea ese respeto. Non? Que pasa, nos ainda seguimos insistindo en, en intentar normalizar non? ese tipo de situacións, sen non xulgar. Porque ademais, si que naise país comentánche este tipo de situacións como algo realmente moi doloroso para eles, non? Porque ante esta situación, se a persoa que está con neno a ansiedade tremenda porque ela tamén o está pasando mal, o neno está pasando mal, e en os ollos mirando sí. e xulgando a túa situación. No? Non, entón eu aí sempre lanzo un pouco tamén a mensaxe de cando veamos algunha destas de situacións, respetemos, porque non sabemos o que está pasando, non? Uh -huh. No sabemos cuál es la situación o la necesidad de saber. Tengo una amiga que diría algo así como: eh, cuando esos, esas personas que están ahí juzgando dicen, eh, es que si fuera un meufillo le daría un cachete, y yo, si fuese un padre o una madre de estas, lo que le diría es, y yo, si fuese su hijo también. Es decir, eh, a ver si nos entendemos. Creo que se ha entendido perfectamente la, la ironía, ¿no? Eh, lo que pasa es que vivimos en una sociedad en la cual tendemos mucho a juzgar a los que tenemos próximo a nosotros, pero no nos juzgamos a nosotros mismos. Y si nosotros nos. es que ese caso ya se dio, quiero decir, se ha dado en que refugio en una niña que tuvo la pataleta y lo es que le genérico. dijeron a la madre es eh, en este caso fue al revés, en este caso la madre la dejaba ahí, muy bien hecho, dice, bueno, ya te calmarás y cuando te calmes. Da. Bueno, pues hubo una señora que le dijo, vaya madre, le deberían de retirar la custodia. Palabras textuales. ¿eh? Ahora la madre se quedó muerta. Entonces tendemos mucho a juzgar y a ponernos en situaciones en las cuales me gustaría ver a esas personas que están juzgando. Y luego hay otra cuestión que también debemos de tener en cuenta, y es que esos niños eh, con ese eh, eh, TEA son niños después... Tremendamente buenos trabajadores. Son niños que se concentran en aquello que les gusta y son fantásticos trabajadores. Así que los papás que estén tranquilos, que ninguno se va a morir de hambre porque todos van a salir adelante, porque son buenos en lo suyo. Necesitan, eso sí, fijar la atención más que el resto de, de la media. ¿no? Pero más allá de eso, eh, es un poco eso, romper ese mito contrario de que hay un problema, no hay un problema, hay una diferenciación y todos los seres humanos no tenemos por qué ser iguales porque si no el mundo sería terriblemente aburrido. Sí, Yo creo que esa es una mesa importante, es decir, somos diversos, Exacto. todos. ¿no? Entonces, aprender a ver a diversidad en no un vela en negativo. ¿no? E, eh, bueno, estes nenos eh, con autismo, como, como evolucionan de adultos? Presentan os mesmos síntomas? Como é? Non ten por que. A ver, eh, vai depender moitísimo, primeiro, de eh, cando se empeza a traballar. Eh, e despois vai depender moitísimo das capacidades do neno, pero como de outro neno. É dicir, non todos os nenos van chegar a ingenieros. Non? Eh, uh -huh. Pois neste caso é o, é o mismo. mismo. É dicir, a evolución de cada neno será según a potencialidade de cada neno o que é importante é darlle os apoios para que teña as maiores oportunidades posibles. que acontece? Si que van precisar sempre de comprensión, polo menos, eh por parte da xente que interactúa con eles. Que quero dicir? Imos poñer, non sei, como exemplo un adulto con síndrome de Asperger, non? Que pode ten unhas boas capacidades para traballar, pode desenvolver o seu traballo perfectamente, pero si vai necesitar que o comprendan, e que a xente comprenda que o mellor non vai a, a ter o mesmo comportamento social que esperamos de calquera persoa. É simplemente con esa comprensión da súa forma de ser pode desenvolver a súa carreira académica, laboral e e profesional como calquera outra persoa. Vale. Eh bueno, eh rematamos aquí entón o programa eh, como estivemos vendo, eh, bueno, falamos eh, por un lado, Patricia eh, explicou o que facían dende a Federación de Autismo de Galicia e eh, como lles poden axudar a todas esas familias non? que teñen a un neno con autismo. Eh, tamén nos falaba Marina eh, que dende Bocalán axudan a través de terapia con animais e logo, por suposto, tamén falamos con Concha todas esas pequenas cousas que poden facer os pais como son xogos eh, que logren estimular a memoria ou a atención. É dicir, eh, que non é tan difícil, o sería non supón unha gran barreira, non? Eh, ter un neno con, con en autismo, absoluto. existen moitas axudas, moitas formas eh, de sacarlo adiante, de desenvolver as súas capacidades. Bueno, agardo que polo menos aprendesen algo, non? Eh, deste programa. Eh, moitas grazas, Concha, por estar unha semana máis con nós. Gracias a vosotros e a ti especialmente. <laughs> moitas grazas, Marina, por estar aquí. Gracias a vosotros. E moitas grazas, Patricia. Gracias a vos. Vemos entonces ya la siguiente semana con un nuevo programa. Gracias por estar con nosotros. A Casa das Lingüas en Santiago de Bertamirans. Patrocinan este programa.